E precisamente en Taboada se elevan dúas semanas adestrando. Este fin de semana están de festa, se toca tamén darlle fútbol aos afeccionados e visitantes. Xa se encontraron o chantado atlético nun amigable e Emilio afronta con optimismo unha nova tempada. Os entrenamentos, claro, están un pouco marcados polo, polo, polo campeonato que hai aquí das festas de fútbol sal, e a maioría dos xogadores pois, pues, están, están participando nele, claro, pois pues, hai que ter moito cuidado porque senón por sobrecargas e por aí pode haber problemas de lesións, Estavo desexando que acabe, lógicamente, para pa, para semana que ven poder empezar xa con entrenamentos normales e non ter que estar preocupados tanto pola sobrecarga da da xente. Este ano recuperanse xogadores e incorporanse outros facendo un equipo en certo modo renovado. Este ano suben David Potente, que xa está o ano pasado co, co primeiro equipo, inda a pesar de ser juvenil, pasa a ser maior. Sube Guerri, que tamén é maior. Volven Andrés e David Montes, que hasta finales deste mes non chega, pero bueno, vai estar con nosa tempada que ven. A volta de Mosqui, o fichaxe de, de Adrián Seso, que... Creo que o que fan estas caras que vallen a disputar e a dar competencia para min creo que é unha das mellores plantillas que tivemos na, nas últimas tempadas, igual non o mellor once, pero si sí unha plantilla moi competitiva na que están todos moi moi equiparados en canto a, a, a ritmo de xogo, a características e, sobre todo a competir polo, polos postos e creo que iso vai redondar no, no beneficio do equipo. Competitividade para os mesmos postos e quizá dificultade de facer un once fixo. David Potente xa se, ainda se lesionou a, ayer, <laughs> Diego Pollán leva lesionado xa unha semana e pico con, con unha rotura de fibras no, no, no sóleo, e, eh, bueno, xa digo, eh, fai falta que haxa unha plantilla longa, e eh, eu a min son partidario de, de ter plantillas dese tipo, porque dá moita calidade aos entrenos e, eh, sobre todo, pois, cando ter baixas non, non se nota tanto. A pretempada é para traballar de cara ao comezo da realidade. Estamos moi ilusionados, cada, cada, sobre todo, cas caras digamos, novas que veñen, que veñen a xudar o equipo, sobre todo. Creo que a nosa ventaxa que levamos moitos anos todos xuntos, e aí sí que, sí que temos ventaxa sobre outros equipos. Eh, a noso objetivo este ano é non sufrir como sufrimos o ano pasado, e, eh, xa digo, intentar competir desde, desde que inicia a Liga e eh, a ver onde somos capaces de chegar co, co que temos.